Sí. Esta es mi conferencia Hola. ahora, ¿eh? Esta es mi conferencia ahora. Lo que voy a soltaros es esto. Sí, el resumen. Es el guión. Sí. Moi boas tardes, amigas e amigos. Co faladoiro de hoxe remata o ciclo Galicia 2017-2020, presente e futuros. Pero non rematan as actividades deste Instituto de Estudos Miñoráns. Grazas aos máis de 200 socios e socias, seguiremos investigando e defendendo o noso patrimonio cultural. Necesitamos novos socios. Esperamos hoxe poder ampliar a nosa base social para que o noso patrimonio rupestre, vedes as reproduccións de petróglifos, etnográfico, histórico e, sobre todo, lingüístico, constitúa un importante pilar do noso futuro. O noso futuro ten que estar soportado por toda unha tradición, desde os que fixeron os petroglifos hasta hoxe, toda a nosa cultura, e ese estar buscando as nosas bases é un dos traballos do Instituto de Estudos Miñoráns. Sen a nosa cultura, Galicia deixaría de ser Galicia para volver a ser o noroeste ibérico. E nós, os galegos, xunto cos asturianos, os cántabros, os leoneses, seríamos unha comunidade autónoma máis pequena que Andalucía e Cataluña. Só o noso patrimonio, a nosa lingua, dan pleno sentido a un Estado autonómico propio. Non podemos resignarnos a ser unha deputación regional de mera función administrativa. Durante 4 venres, o IEN facilitou o encontro dos cidadáns do Valdemiñor cos voceiros dos 4 grupos parlamentarios de Galicia. O faladoiro de hoxe ten algo especial. O profesor Pedro Puig, a quen agradecemos a súa presenza, é o voceiro do Partido Popular de Galicia. Este é o partido que ten o máximo poder político na nosa terra. Ten maioría absoluta no Parlamento e preside o noso goberno coa mesma maioría. Escoitaremos, pois, a quen ten un programa para Galicia 2017-2020 e, ademais, ten o poder para leválo adiante. Agradecemos a colaboración do alcalde de Baiona, Ángel Rodal, que nos fará a presentación de Pedro Puig. Xaime Luxilde terá a difícil tarea de guiar as intervencións e moderar os tempos. Amigas e amigos, a vosa presenza dá ánimos para que Galicia siga sendo Galicia. Benvidas e benvidos ao Instituto de Estudos Miñoráns. Ben, moito boa tarde a todos e a todas pola vosa presencia aquí, co día que hai, co día que está e demais. Antes de seguir no que me corresponde en esta colaboración, vamos a alegrarnos todos de corazón por un feito que acaba de acontecer e que hola Ignacio, un feito que acaba de acontecer
e que debe deixarnos ir hoxe a cama a dormir. Me refiero ao accidente marítimo que houve na extrema entre Galicia e Asturias, donde foron e quedaron a salvo 12 mariñeiros galegos e portugueses embarcados nos nosos buques e que foron salvados, recuperados polos servicios de salvamento marítimo. Eso debemos ter en conta. Deixando ese punto e usando os termos marítimos tamén, un pequeno aviso aos navegantes polas edicións anteriores ao remate da intervención de Pedro Puy. Habrá un turno de preguntas. Eu pediría brevidade, se alguén ten que poñelo, que expoña, que diga o que, pero breve, porque senón non podemos intervir todos, eso é lógico. Deixando eso un lado, vamos ao traballo. Desde o punto de vista meramente ubicativo, e desde vos que sodes a seta para cá, a vosa dereita en esta mesa está Ángel Rodal. Ángel Rodal é o alcalde de Baiona, actual de Baiona. Baiona, unha vila que a calquera que lle preguntes, ninguén repite dúas veces, ni ninguén a confunde con outro lugar, a pesar de que poidan existir eses nomes. Baiona, como tal vila, difícil de xestionar, porque entre 4 e 5 meses o ano ten unha poboación externa moi elevada, e iso exixe unha dedicación a esa poboación externa por moitos motivos, non só económicos, sino para que falen ben, que volvan e demais aquí. E o resto do ano, eses 8 ou 7 meses, ten unha poboación local que require non menos atención. É unha vila difícil de xerir, realmente difícil. Ben, a fronte deso está Ángel Rodal, que acadou ese posto. O término adecuado non quero que leve a equívoco de ningún tipo, simplemente porque o anterior rexidor pasou a tarefas maiores como conselleiro no goberno galego. E entón, desde ese punto de vista, non quixen eu tampouco, é dicir, por votación dos seus compañeiros, chegou a ese posto de alcalde de Baiona. Eu, de todo o que vin por aí, tanto en internet, como que preguntei a amigos e enemigos, porque preguntei, me informei, me ilustrei, hai unha frase que me gusta de él, e que dixo na súa toma de pose, e é, vou poñer os óculos: confiad en mí para llegar a puerto como hace 522 años lo hizo Pinzón. Isto chega ao corazón, No, de verdad, chega ao corazón. E me impactou e digo, bueno, pues vou a leelo, unha persona que dice eso. Por outro lado, é un home de profesión ou oficio, é fisioterapeuta, é dicir, que ten profesión ou oficio, non sei os demais, pero el tena. E aparte dedicouse a acupuntura. Cuidado con meterse con el, porque si dache pon as agullas, e eso é moi serio. E aparte de eso, hai dous aspectos que a mí personalmente me impresionaron como alcalde en esas labores de xerencia. Unha son as dunas sin fume e outra, de verdade de corazón, a restauración do reloxo, da torre do reloxo. Eso solamente coñezo outro alcalde, que non quero enfadar a nadie, deste concello que o fixo, porque hai un certo patrimonio que hai que poñerlo en valor, igual que este que temos aquí ao redor. Entón, sin máis, porque eu non son suxeto activo deste faladoiro, dou a entrada a Ángel Rodal, que, por certo, sei que se siente moi orgulloso de ser alcalde de Baiona. De acordo? Boa tarde, moitas gracias, Xaime. Pero realmente a presentación é para ele, non é para mí. Eu veño a presentar. Sí, moitísimas gracias a todos por estar aquí. É un placer para min estar aquí en Gondomar. É unha parte nosa, non? Ahora mesmo son tamén o presidente da Mancomunidade do Val Miñor. É un orgullo para mí durante este ano por ser o presidente desta zona tan bella. A mí gustame decir de que a veces tenemos que valorar o que temos. Somos uns afortunados. Eu son un afortunado, como dixo Xaime, de que realmente podo ser o alcalde da vila que me veu nacer xa fai 49 anos, pero realmente tamén son un afortunado vivir no Valviñor, e temos todos que valorar o que temos moitísimo. Temos un microclima, a pesar de que
tenemos ahora mismo este temporal, tenemos una gastronomía maravillosa, tenemos náutica, tenemos playas, tenemos petroglifos, como ha dito antes Xulián, ¿no? Antigo mestre meu daquela época. Moitísimas gracias, Xulián. Temos moitísimos valores, tenemos seguridade. No Valmiñor é unha zona moi segura. Somos uns dos sitios, de feito en Galicia somos a zona onde a esperanza de vida é maior de toda España, e en sí España é a segunda do mundo despois de Xapón. Temos que valorar todo eso, e temos un gran bienestar, e o que temos que facer é traballar. Eu desde o Concello, obviamente a Diputación, como no a Xunta que presentaremos ahora, pois como no a Pedro Puy, que é moi importante, pero sobre todo tamén os cidadáns. Eu digo que tamén os cidadáns moitas veces sempre dicen: que pode facer este pobo por min? Eu digo que tamén eles teñen que dicir: que podo facer eu por os povos? Entón, sin máis, pois, como non, agora sí vou a falar da persona que me acompaña a miña dereita, que é Pedro Puy. Aquí teño un montón de datos del, pero sí que o que quería comentar foi que gratamente o conocín cando levábamos 9 anos traballando o anterior alcalde Jesús Vázquez Almuña e un servidor que levaba de turismo, para que se reconociese oficialmente o camiño portugués da costa. Costou moitísimos traballos, moitísimo esforzo, moitísima ilusión, pero pois se acorda perfectamente, pois traballou ao final, cando presentamos no Parlamento, que realmente se votase definitivamente o tema de que realmente se reconociese ese camino que al principio podía ser una variante, al final non foi variante, que é un camino, o 9º camino de peregrinación hacia Santiago, e ahora mismo pues, un revulsivo moi grande para o turismo. Moitísimas gracias por o teu traballo por Bayona e por todos os demais municipios deste camiño. Pero que decir deste home? Doutor en Dereito, profesor titular da Universidade de Santiago de Compostela en el área de Economía Aplicada, autor e coordinador nada máis e nada menos de 7 libros e autor de máis de 50 capítulos en libros colectivos. Foi director xeral de Relacións Institucionais da Consellería da Presidencia na sexta legislatura, 2002-2005, conselleiro de Congreso do Consello de Contas de Galicia por designación do Parlamento de Galicia dende o ano 2007 ao ano 2009, e tamén, como non, deputado no Parlamento de Galicia na 8ª legislatura, na que foi voceiro de Economía e voceiro do Grupo Popular, e desde marzo de 2011 voceiro do Grupo Parlamentario Popular, e últimamente deputado na 9ª legislatura, na que foi voceiro do Grupo Popular e voceiro de Economía. É un placer terte ao meu lado, é un placer que estés aquí con todos nós en Gondomar, e agora o máis importante é que nos conte realmente todo o que nos podes decir dese proxecto de Galicia presente e futuro. Moitísimas gracias, benvido. Moi ben, efectivamente o título era Galicia 2017-2020 e me dan 5 minutos para comenzar, co cal vou aproveitalos primeiro e sobre todo para decir que estou encantado de estar aquí, moi agradecido polo esforzo que fai a xente de estar tal día como hoxe en pleno temporal, que daba medo pasar por aí por Rande, por aquí tamén, aí arriba tamén facía un aire, un temporal moi serio. Si sei que moitas gracias a todos por acompañarnos e sobre todo, lóxicamente, aos organizadores do acto. Eu estou encantado de estar con Xulián no Instituto de Estudios Milloramos, por suposto con Xaime Luxilde, e tamén, efectivamente, con Ángel, o alcalde de Bayona, que o que acaba de dicir é certo, eu non o coñecía, levabas tamén pouco tempo ainda non levabas de alcalde moi pouco tempo, non? E chamoume porque, efectivamente, estábamos cos trámites do Camiño de Santiago, que creo que, efectivamente, é unha cuestión que afecta a comarca e a toda Galicia, e que, ademais, polo que vin recentemente, está a ter moito tráfico de persoas, porque en Portugal saiu outro día na prensa, non, que Santiago é o nome máis posto ano pasado en todo o país, segundo o Rexistro Civil, e aí de repente pois tamén unha vocación que se traduce en que se abren novas posibilidades de algo que é moi específico. Bueno, en definitiva, que estou encantado, moi agradecido, e vou tratar efectivamente de deixar un tema así aberto, que despois a xente pois pregunte, que eu ata onde chegue poida, pois intentarei respostar.
Bueno, eu creo que cando se fala de Galicia e pensamos nunha perspectiva temporal un pouco ampla, cousa que é boa e que é conveniente, e ademais plantexalo en termos de velo desde das distintas forzas políticas é moi interesante, porque é certo que o que normalmente nos preocupa, que hai varios diputados e o saben perfectamente, que vamos a votar o luns que ven e non que estamos facendo a longo prazo, que é o realmente importante. Pois a mí pareceme que é moi acertado, non? Como certamente en 5 minutos non dá tempo de falar de todo o que se pode proxectar, non, cara ao futuro en distintos sectores, deixo eso para despois, para o coloquio, pero sí, creo que non sobra enmarcar un pouco como está Galicia, que está pasando, o sea, onde está Galicia, que ten Galicia, como podemos afrontar calquera das cuestións que despois se plantexen en distintos ámbitos, non, como os que se propoñan no rótulo da invitación. Bueno, eu creo que estamos vivindo en termos clásicos unha etapa de crise desde verdade, é dicir, de cambio, non? Posiblemente a sociedade en xeral, a humana, non? A humanidade non ten mudado tan rápido e tanto como temos nos mudado nos últimos 30, 40, 50 anos. É certo que sempre cando un colle calquera clásico, pois ve que sempre se fala que se está en tempos de cambio, de crise, pero é certo que o de agora é algo diferente, non? Por moitos motivos, non? En primeiro lugar, porque hai un proceso de globalización da comunicación, do intercambio, do comercio, dunha escala que, aínda que hai exemplos no pasado de épocas nas que houve moito libre cambio, o ritmo, a velocidade, a cantidade de bens e incluso de bens inmateriais como son os produtos financeiros que circulan polo mundo, pois non ten igual na historia, non? É certo que houve uns cambios tecnolóxicos que permiten isto, pero eso se traduce inmediatamente en cambios sociais moi fondos, non? Por exemplo, nos que un tema que afecta e que ademais hai que abordar evidentemente, que é o tema da desigualdade e da pobreza, pois non se debe perder nunca de perspectiva que este proceso, por fechalo, desde 1990 ata a actualidade 1.000 millóns de persoas, 1.000 millóns, digo ben a cifra, deixaron de estar en situación de pobreza extrema, non? Naquel momento, no ano 90, estaba o 35% da poboación mundial e hoxe é preto do 10%, un pouquiño menos do 10%, non? Por tanto, isto é un cambio moi positivo e moi importante. Que o que pasa? Que estes cambios, que evidentemente están permitindo que centos de millóns de personas pois recuperen un mínimo de dignidade e abandonen a pobreza, eso a súa vez pois vai introducindo cambios, non? Cambios que se ven en algúns sitios, pois China é o máis evidente, non? Cambios de todo tipo, teñen unha traducción en cuestións políticas, non? É certo que estes cambios o que provocan é unha reacción conservadora, non no sentido político, sino no sentido do temor ao cambio, en primeiro lugar polos países que ven como esa riqueza que sigue incrementándose, a riqueza mundial, se distribúe de outra forma, non? Entón, estamos vendo como efectivamente en moitos países hai unha reacción frente á globalización e unha volta, polo tanto, a formas de proteccionismo e de nacionalismo que son unha reacción porque, efectivamente, neste xogo o feito de que, aínda que haxe máis riqueza, haxa tanta máis xente que participa nela, pois provoca redistribucións da renda e hai perdedores neste proceso, non? Isto está a dar lugar despois de un excesivo, eu entendo así que foi excesivo, simpatía polos procedementos de intercambio libre sin ningún tipo de reglas, non? Que foron os que provocaron a crise económica xa en sentido estricto que vimos de padecer. Isto está a provocar unhas reaccións políticas que son no fondo unha volta ou un intentar manter un status quo que posiblemente non se poda nunca respetar, porque a onda da globalización barre con todo isto e o estamos a ver todos os días en calquera dos campos que miremos. É imposible poñerlle portas ao mar, non? Bueno, pois iso que está a provocar son cambios políticos moi importantes, non? Estamos a ver
que non é unha particularidade do sistema político español. Estamos a ver cambios significativos nas correlacións de forzas políticas. Estamos a ver como vellas ideoloxías non dan resposta, aparecen novas ideoloxías, aínda que a forma de facer política, que sexa a demagoxia ou o populismo, son moi vellas. E estamos a ver mesmo nos países nos que nunca pensamos que iso podería ocurrir, non? O caso da democracia americana con Donald Trump é o máis evidente de todos, non? Con unha mensaxe realmente sorprendente, precisamente na gran potencia defensora da liberdade de movimentos e de cambios, que ademais históricamente foi acolledora de poboación inmigrante. Pois estamos a ver como está a falar de construir muros e outras cousas aínda peores, non? E iso tamén implica que nas nosas sociedades ese xogo de novos repartos do beneficio do mercado está a xenerar tamén unha ruptura dos consensos, que iso eu creo que é un pouco máis preocupante, non? O benestar da nosa sociedade foi un consenso básico que se construíu despois da Segunda Guerra Mundial, que todos coñecemos, que é o fundamento da economía de mercado, pero con unha componente social, a economía social de mercado, a construción do estado de benestar. É certo que nas loitas políticas e ideolóxicas a curto prazo pois moitas veces se contrapón, non? Pois a dereita máis liberal cos socialistas ou a socialdemocracia máis avanzada, pero no básico, cando un mira as cifras, houve un grande consenso de que había que defender as institucións de mercado que deixan a creatividade individual e xeneran incentivos para que a xente pois traballe, invente, innove, xunto con un sistema redistributivo que garanta que quen non sae adiante, pois por sorte, por problemas, por lo que sexa, pois ten unha rede de protección sanitaria, educativa, etc. Non? Bueno, esos consensos estamos vendo que empezan mesmo a rachar. Eso xenera, pois, a súa vez, pois, certas inquedanzas que afondan no proceso anterior, non? De, mire, eu deixenme estar como estaba antes de que houbera globalización, que tiña as miñas fronteiras, tiña a miña moneda, tiña un entorno controlable de expectativas a medio e longo prazo que con esta nova onda pois desaparece, non? Bueno, en ese contexto, pois Galicia digamos que está cunha condición que a que temos, que é a que nos permite, non? Inserirnos neste mundo, intentar procurar un pouco de benestar dentro deste mundo. En primeiro lugar, eu creo que xa hai unha primeira afirmación máis política. Eu creo que temos a sorte de estar nun estado autonómico. Eu non son dos que pensen en absoluto, hai quen o ten escrito incluso, non? Que isto é como unha diputación, non ten nada que ver. Nestes momentos España é posiblemente o país máis descentralizado políticamente que hai en Europa, coa excepción de Suiza, que como sabemos ten unha confederación histórica, que tampouco é exactamente unha confederación, pero que efectivamente os cantóns teñen moita capacidade económica e legislativa, pero salvo o caso suizo estamos enormemente avanzados, non? Nestes momentos en España o principal ente administrativo que gasta non é o Estado, xa son as comunidades autónomas. Se non temos en conta a seguridade social, que ten unha inercia e unha lógica distinta, as comunidades autónomas están gastando por riba do 40% do gasto público en España, o Estado non chega ao 30%. Despois está a seguridade social e os concellos que andan en torno, a administración local en xeral que andan en torno a 9, 10, 11%, dependendo tamén un pouco de como varía o gasto das outras administracións, non? E ademais temos capacidade normativa, non? Os Länder gastan máis ou menos o mesmo que as comunidades autónomas, pero non teñen capacidade de aprobar leis, cousa que si temos en España. Por tanto, temos avanzado enormemente no que é a descentralización do gasto, pero tamén con capacidade normativa, de feito que, como vimos de comprobar coa conferencia de presidentes do outro día, é que xa o propio Estado, cando quere tomar unha iniciativa nunha política importante, non o pode facer. Entón, primeiro temos autonomía, pero temos un Estado que redistribúe recursos, o cal é tamén moi importante, non? Porque un dos temas que se quere abordar é o do financiamento autonómico. Temos un Estado que distribúe os recursos a nivel personal e a nivel territorial. Isto é algo que permite que Galicia, bueno, pois poda, digamos, respostar aos desafíos desta nova situación mundial dun xeito moito máis acaído, moito máis sinxelo, non? Pero ademais estamos en Europa.
E así como o Estado español está funcionando relativamente ben, ainda que ten problemas, especialmente no ámbito do catalán, ainda que ten problemas, o certo é que si ademais do Estado temos a protección deste área de comercio e de liberdade tamén que a Unión Europea, pois tamén temos outra vantaxe, non? Porque dentro destes movimentos de globalización é certo que a Unión Europea a súa vez é unha aduana ou é un espazo que permite manter un modelo que era o que mencionaba antes de benestar basado nun contrato social distinto ou diferenciado e que se pode competir pola súa dimensión co resto das grandes áreas económicas do mundo dun xeito bastante millor, certamente, que se estivésemos noutra situación. Entón, neste contexto de autonomía, de integración nun Estado que practica a redistribución e dun área onde compartimos valores esenciais sobre o que debe ser a función dos poderes públicos, que é a Unión Europea, e onde estamos tomando decisións, non? E as decisións que estamos tomando pois son as que están baseadas basicamente en dúas ideas, non? Aproveitar os nosos potenciais endóxenos, aquelo no que nós somos millores e que, polo tanto, podemos sacar máis proveito deste modelo de mercado nacional e internacional que é a Unión Europea, e, por suposto, abrirse cara fora, abrirse cara fora e sacar proveito das vantaxes do comercio a nivel español, europeo e mesmo tamén internacional, non? E a partir de aí, pois toda a política económica que estamos a facer desde a Xunta vai un pouco por esa liña, non? Se falamos do sector agrario, pois teremos ocasión de mencionar unha cuestión, ou do sector industrial, do sector servicios, etcétera, etcétera. E creo que, efectivamente, os retos son moi grandes, porque esta época de cambio precisamente pola falta de concepción, non? Ou de visión do que podía traer ese modelo de globalización aberto e sin ningún tipo de reglas, foi o que provocou unha crise económica concreta que comeza no ano 2007, que evidentemente deixou entre nós pois unha situación, afortunadamente en termos económicos estamos saindo da crise, pero quedan os seus efectos en forma de máis desigualdade, en forma de moito paro, que é o principal problema que ten España, e, por lo tanto, temos que ser capaces de revertir a situación económica, pero sin perder de perspectiva que estamos nun entorno de cambio totalmente distinto, o que, por unha banda, pois ten as súas vantaxes, pero por outra presenta novos retos e novos problemas, non? E creo que xa cumprín cos 5 ou 6 minutos, fixen unha cousa, pero está dentro de fixen unha cousa así un pouco xeral, que dá pé ahora que falemos desde a lingua, financiamento autonómico, o que queirades. Bueno, antes de nada, dúas observacións. Pedro, pois dúas observacións que debes saber e conocer. Unha, como antecesores en esta función estuveron tres forzas políticas, dixeron o que lles pareceron, sin problema ningún, político, como non podía ser de outra maneira. E todas esas tres forzas políticas tiñen un factor común, que eran forzas da oposición no Parlamento galego. Polo tanto, non tiñan o dominio do feito. Perdón, Jesús. Non tiñan o dominio do feito. Pero chegados aquí agora, si estamos ca forza política mayoritaria no Parlamento galego que ten o dominio do feito. E como plus e a maior é un feito. A maiores a nivel de Estado, pois acontece o mismo, co cal o tema cobra maior importancia. Eso como pequena observación que se lle fixo a todos. E segundo apartado, bueno, as preguntas que aquí foron os puntos de traballo, foi un pouco a comisión que organizou isto do Instituto de Estudos Milloráns. Se podían facer miles de tesis de doutoramento e podíamos falar miles de horas, pero, bueno, un pouco de fío condutor sobre temas de rigurosa actualidade. Ben, o primeiro que te vou expoñer e que pediría a opinión en calidade de portavoz voceiro do Partido Popular, a parte do soporte personal que hai, que é un peso pesado, temas sobre o lácteo, pesqueiro e forestal. En todos eles saco cifras dadas por eles, eu non me invento nada desto, e das súas organizacións empresariales. Supoñen o 4,5% do Produto Interior Bruto de Galicia. Ben, no tema pesqueiro,
tres cuartos do mismo, hai unha move 21.000 empregos, pero aquí casi, como digo eu a veces, máis que falar do que move, hai que falar da perda do emprego. O nivel de desemprego é altísimo. E xa metendo un poquinho no tema, e podías metelo aí se te parece, o tema forestal, tema monocultivo e demais. En concreto, que ten o Partido Popular referido ao caso de Galicia sobre estos temas e centrados, se pode ser, no tema emprego versus contra desemprego que se dá no sector? Tamén 5 minutos, non? Así lo chegamos, Vamos a ver, decía que estamos en tempos de transformación e efectivamente todos estes sectores son un bo exemplo, non? O tema do lácteo, non? Porque mencionáchelo, non? Sí, o lactinios mencionei. O tema do lácteo, non? Vamos a ver, o tema do lácteo eu quero simplemente así dar unhas cifras para orientar a cuestión, non? Entre o ano 2010 e 2015 nada máis, en Galicia o número de produtores baixou de aproximadamente 12.000 a menos de 10.000, a 9.300. É dicir, se perderon 2.400 unidades de produción láctea, non? Sin embargo, no mesmo período, a produción láctea se incrementou un 15,78%, é dicir, casi un 16%. É dicir, pasouse de producir 2.200 millóns de kilos de leite a 2.600 millóns. É dicir, estamos indo a un proceso de millora da productividade no que hai menos unidades que producen, pero as que están producen máis. E ademais estamos efectivamente nun mercado global onde a proteína que ven do leite é unha proteína moi intercambiable, non? Entón, que é o que estaba a ocurrir? Bueno, primeiro, o sector lácteo galego, isto podemoslo ver, é dicir, se miramos que de repente aquí pois desaparecen 2.500 explotacións, podemos decir isto é unha hecatombe, pero se o analizamos desde a perspectiva do leite que estamos a producir, chama a atención de que estemos incrementando a produción, non? Isto quer decir que estamos facendo algo que noutros países se fixo con moita antelación e que nós empezamos a facer pois casi coa transición e cando entramos no mercado común, que é sustituir explotacións de 10, 12, 20 vacas, non? Pois a unha produción industrial que ademais garante moito mellor a sanidade. Eso unido a que, como non só é Galicia a única que incrementa a súa produción, que ven ser pouco menos da metade, pero prácticamente a metade da española, isto se está producindo a nivel europeo, onde ademais o sector lácteo do mercado común tivo fortes subvencións para incrementar a calidade do produto, o leite que dá cada vaca, etc. Bueno, pois o que estamos nun mercado no que cada vez hai máis produto. Por outra banda, como se pode comprobar, agora incluso hai quen cuestiona a importancia que ten inxerir leite, o cal é unha animalada segundo os nutricionistas, pero certo que non se consume o mesmo leite que se consumía antes, cada demanda sube a oferta e iso afecta os prezos, non? En Galicia en concreto, ademais, cun problema engadido, non? Que non se dá noutras comunidades autónomas, que o sector sigue sendo todavía un sector moi atomizado e moi centrado na produción do primeiro produto lácteo, non? É dicir, non hai transformación e ademais todavía hai un número de produtores que poderían asociarse á hora de negociar prezos e non o fan. Co cal estamos nunha situación na que hai moitos produtores que venden o produto negociando por separado, a diferencia do que pasa, por exemplo, en Asturias, que están sometidos a unha doble ditadura, a do intermediario que compra e a do produtor, o vendedor final, non? É dicir, as grandes multinacionais que transforman o produto e os supermercados que o colocan ao consumo, non? Bueno, eso é complicado resolver. O que quero dicir é que, por unha banda, estamos cunha transformación que vista en perspectiva histórica é positiva, estamos modernizando, estamos facendo máis eficiente a produción láctea galega, pero estamos nun mercado moi amplo onde hai xente moi poderosa e nos non nos asociamos, non?
Ese é o contexto. Aí, evidentemente, chocamos tamén con normativas de competencia. Non se pode primeiro obrigar os produtores a que fixen prezos, e mesmo decilo pode ser obxecto dun expediente por parte da Unión Europea porque estamos vulnerando a libre competencia. Eu penso que nun mercado no que o comprador xa ten casi un monopolio, pois non estamos falando de libre competencia, por lo tanto, habría que equilibrar o poder negociador de as dúas partes. E o único que se pode facer é intentar primeiro que non se explote, intentar que non haxa compras a baixo coste e ventas a baixo coste nos supermercados como efecto chamada, e un pouco é por aí por onde estamos, non? Pero o que se trata é de que, primeiro, que o sector se asocie, e segundo, de intentar que aquí se engada máis valor. En ese sentido temos dúas boas novas, non? A primeira é a fusión, o acordo de cooperación entre as tres principais cooperativas galegas do lácteo, que veñen a representar un 20% da produción láctea galega, e, polo tanto, cun compromiso de transformación en Galicia, e despois o anunciado proxecto de investimento dunha multinacional americana que o que está ven buscando basicamente a proteína do leite, non? Ven buscando a proteína porque, como decía, iso é un ben moi intercambiable en todos os mercados e ten moitos usos máis ao lado que a produción do propio. Ben, este incremento de demanda local é un incremento do asociacionismo, eu confío que faga que pouco a pouco o sector lácteo supere a crise que ten nestes momentos debido, insisto, fundamentalmente a falta de asociación por parte dos produtores e frente a un poder máis forte dos compradores, non? E por outra banda que se empeza a transformar nesa doble derivada dun produto proteínico que ten saída para producir outros alimentos, bebidas energéticas, etc., por un lado, pero por outra banda, pois, a produción do produto local, non? Isto é así en torno ao lácteo, non? O segundo que me decías era... Por exemplo, o sector pesqueiro, que é un sector aí tal, e forestal. Bueno, o sector leiteiro, o sector pesqueiro, a disminución da flota. Sí, claro, pasa por unha banda o mesmo que eu acabo de decir, é dicir, hai un... pero hoxe en día hai menos barcos, pero os barcos son moito máis eficientes, non? Te podo facer unha pregunta concreta sobre isto. Ao frente das negociacións que se levaron e se levan, están as persoas idóneas, cos programas idóneos para que non veña esa disminución de anos para cá? Ou se nega maior? Vamos a ver, si entramos xa directamente no tema das cotas, non? Pois teño aquí algún dato. Nos perdimos no período 2005-2012 un 44% da cuota. Eso foi o que perdimos, non? Entón, aí había un goberno que negociaba e non era o do Partido Popular que antes mencionabas. Pero houve un detalle, isto é anecdótico, non? A política pesqueira é común, por tanto europea, e hai un sistema de participación das comunidades autónomas no proceso decisorio comunitario. Nun Consello Europeo de Pesca tocoulle a Comunidade Autónoma de Extremadura representar as comunidades autónomas en Bruxelas, non? Nese goberno daquela época, non? Bueno, pois ben, agora eu teño impresión, é unha impresión que me ratifica moi frecuentemente a Consellera de Pesca, é que en temas de pesca, cando hai que ir a Europa, a voz de Galicia é a que determina máis a posición galega ou española, tendo en conta tamén que hai moito interese, sobre todo, da flota andaluza, non? Bueno, o resultado é que desde o ano 2012 gañamos un 13% de cota. E, bueno, entón, esta cota que se incrementa un 13%, valor de venda en mercado se incrementou un 55%, non? Entón, este é o mundo no que estamos, é dicir, cando falamos disto entendo pois moitas preocupacións e tal, pero sempre en economía se decía que un síntoma de desenvolvemento, por lo tanto de modernidade e de deixar atrás a sociedade preindustrial, era precisamente que a transformación do mercado laboral, pois o que perdía peso era o sector primario, non? A industria mantiña unha cota e o que crecía era servizos, non? E isto o estamos todavía a vivir en Galicia, non? De alguna maneira. Pero iso non quere decir que o sector nin vaya tan mal, nin teña tal. Ben, xunto a isto na pesca, o que tamén é a segunda parte do asunto,
é que todo o que a pesca e novamente polas tecnoloxías está mudando. O tema da acuicultura é un tema moi serio. E curiosamente en Galicia temos unha longa tradición de, entre comiñas, cultivar os nosos propios recursos do mar. No caso do marisqueo é evidente, o mexilón sería a estrela que o demostra, que se pode introducir un proceso de industrialización na produción dun produto que ata hai pouco o único que se facía era recolectar, o que nos daba a natureza. Ahora non, ahora o cultivamos. Eso se está estendendo a cada vez máis especies, e certamente iso é algo que Galicia ten que aproveitar, e aí onde está o futuro, en saber cultivar o produto que a costa galega dá, que é moito, máis o que capturamos fora, transformalo, en eso tamén somos moi bons, e comercializalo como un produto de calidade, non? Por lo tanto, é certo que o tema da pesca está condicionado polas cotas, é certo que a negociación política influe. Hai, en liñas xerais, hai tamén outro dilema que non é fácil de resolver, que é o ambientalista, é dicir, canto se pode capturar sin que eso perxudique as especies, non? E que ese sea un recurso sostible. Pero eu creo que, en definitiva, o sector lácteo e o sector pesqueiro son estratégicos para Galicia e creo que van a ter continuidade no futuro, eso sí, adaptándose ás novas circunstancias, tanto técnicas como mesmo de competidores, non? Digo que isto é importante porque sempre se fala de calidade, etc. Hoxe estamos, así por traer un tema de actualidade, estamos vendo como hai unha retirada do panga dos mercados. O panga é un produto da acuicultura, pero un produto da acuicultura de baixa calidade polo seu contido, encima medioambientalmente insostible, non? Porque creo que o delta do Mekong, a forma que teñen de cultivalo e tal, pois non é sostible, non? Que, por exemplo, que en Galicia co tema das bateas do mexilón levamos moito tempo sabendo que ten que haber un número determinado que o propio mar poda reciclar os desperdicios dos mexilóns, non? E o tema do forestal é outro tema tamén moi interesante, non? Porque é outro tema no que temos ás veces unha visión, non busco xa nin siquiera os datos, non? Galicia é unha, non sei como dicilo sin que parece mal, porque é un eloxo, é unha bomba forestal. En Galicia isto o podemos ver, é que un non limpa a fachada da catedral, en 3 anos hai pinos nos tellados da catedral, é unha cousa tremenda, non? Galicia é unha das zonas de Europa que ten máis potencialidade na produción de biomasa, de madeira, non? Por lo tanto, é outro recurso que hai que saber utilizar. É certo que non sempre se fixo ben, é certo que a estrutura da propiedade dificulta unha explotación máis racional do recurso, pero tamén é certo que non hai a menor dúbida de que o sector forestal é un dos sectores que ten que ter máis futuro en Galicia. E, novamente, como sempre, co mesmo, non? É dicir, ata o de agora, Galicia non soupo aproveitar o forestal. Galicia é increíble, pero é unha das comunidades autónomas que menos participación ten no mercado do moble. Hai algunha industria de transformación de taboleiros e cousas distas, non? Pero non aproveita o potencial da madeira, e certamente o que hai que facer é utilizar ben ese recurso, utilizarlo tamén racionalmente, tamén medioambientalmente de forma sostible. Hai pouco, bueno, pues, por exemplo, falando do tema do eucalipto, pois estamos aprobando agora unha norma que intenta limitar o territorio onde se pode utilizar este tipo de cultivo, non? Pero é certamente outro sector que eu creo que ten moito futuro en Galicia, que debemos incentivar. Os tres que acabas de mencionar forman parte dos sectores que se consideran estratégicos no plan estratégico de Galicia, porque isto era algo que tamén quería mencionar. En todo o que se refire a sectores específicos económicos, por primeira vez temos, e isto tamén implica un recoñecemento de fallo anterior. Nós intentamos facer un plan estratégico na primeira legislatura de Feijóo no ano 2009. A verdade é que o enfoque non foi demasiado axeitado e agora vimos de aprobar hai uns meses un segundo plan estratégico que está moito mellor feito, tanto no que son os análisis das potencialidades como das debilidades, e un pouco buscando concentrar
o cal ten que vir acompañado dun cambio na xestión do gasto público por resultados, que é o gran reto que eu diría que temos no ámbito administrativo para esta legislatura, que esperemos que, unha vez que tes máis ou menos detectados cales son os sectores estratégicos, que as axudas sirvan para que eses sectores vayan medrando sin perjudicar a outros pero que non teñen esa potencialidade, non? Vamos, brevemente, isto non podemos pasalo por alto en ningún caso, que a industria naval. É dicir, a pérdida de empregos na industria naval é brutal, polo menos desde que eu teño uso de razón hasta a actualidade. O potencial de construción se mantén, pero ven como carro costa abaixo sin estadullo, é dicir, se perde un factor humano fundamental para ese tema, e mires por onde mires, o que máis e o que menos diagnostica, pero logo non se poñen os remedios para solucionar este problema. E é sentido nunha zona como a que estamos en Vigo, nos 7 grandes aceleros que hai, e se contamos, que non se ofenda Portugal, se contamos tamén o de Viana, pois hai un potencial de construción terrorífico. Dinos algo a diagnose do partido respecto e posibles solucións a isto, deixando noticias de prensa aparte. Bueno, vamos a ver, vou deixar as noticias de prensa aparte, pero vou dar un titular, non? No ano 2009 non había ningún contrato nin nos asteleiros públicos, basicamente os asteleiros de privados que están máis concentrados nas rías de Pontevedra e Vigo estaban baleiros, non? Isto era consecuencia dunha normativa comunitaria, non dunha normativa comunitaria, era dun recurso dos competidores europeos que paralizaron un sistema de deducción fiscal existente en España, o famoso TASLIS, que impediu que os asteleiros privados puderan ter algún tipo de contrato. Os asteleiros públicos, como sabemos tamén, tiñan unha prohibición de construción civil, e certamente a propia crise económica fixo que houvese menos contratos militares. E aquí estamos noutra destas paradoxes do mundo actual, na que, de feito, nos pasa no Parlamento, hai unha forza política que nos pide que reduzcamos o gasto militar, pero que ao mesmo tempo se faga máis fragatas en Ferrol. Isto é no mesmo documento de enmendas, por exemplo, no último Estado de Autonomía, no último debate do Estado de Autonomía. Ben, entón, decía, no ano 2009 estaba a cousa como acabo de decir. Nestes momentos, no 2016, a carteira de pedidos é de máis de 2.300 millóns de euros, hai 20 pedidos só efectuados no 2015. En Navantia a carga de traballo está empezando, todavía non se nota, non? Porque os contratos entre que se firman, se fai o proxecto, etc., se comeza, como din no sector, a cortar chapa, pasa tempo, pero hai un futuro. Se diversificouse o naval público co tema dos yaques eólicos mariños, hai xa 2, 3, 4 contratos en firme e xa se empezan a producir yaques mariños, e evidentemente no que son os asteleiros privados hai o TASLIS, o seu desbloqueo, pois permitiu unha saída para adiante, e a lección que temos que aprender, porque tamén a veces esquecemos que non todos os asteleiros privados tiveron crise. Aquí en Vigo houve algún asteleiro que mesmo nas peores épocas seguiu traballando e vendendo. E por qué? Porque o facía con produtos de calidade que non tiñan moito rival. En grandes buques que soldar chapa, os coreanos e os chinos nos van a barrer sempre do mapa. Entón aquí hai que ir novamente a innovación, a tecnoloxía. En eso aquí é certo que a zona sur de Galicia é un exemplo. E Navantia sempre foi na construción naval militar tamén, e de feito, pois agora que empeza a haber compras e movimentos, pois xa se ve que volven a subir. Pero certamente tamén o naval, eu creo que aí houve un compromiso político por parte do presidente que foi moi por riba do que era o seu deber en termos competenciais. Houve un compromiso moi forte co tema este, e creo que algo de resultados se está a ver. Dito isto, estamos outra vez no mesmo, non? Porque por iso eu quería ao principio pois decir algunha cousa así máis xenérica, é que o problema do mundo é que cada vez hai menos traballo físico, e todo o que sexa un sistema de produción física que pode ser automatizado diminúe. Isto nos ten que facer cambiar un pouco a concepción,
en xeral da sociedade, de como redistribuímos, se o capital ten máis retribución, porque a produción é máis intensiva en capital que en traballo, como redistribuímos os beneficios do capital? Este é o problema que temos, non? Que co libro aquel de Piketty pois saiu máis a lista, pero que é certo, é dicir, si cada vez digamos, os beneficios da actividade van ao capital, cada vez hai menos traballo porque é sustituído por máquinas que capital, como redistribuimos todo iso, non? Ese é o problema. Eso, vamos ao lácteo e pasa iso, pero que vamos tamén as conservas e o peixe pasa o mesmo, e no naval especialmente, non? Entón, hai dúas vías, unha é a calidade, innovación, facer algo mellor que os demais, algo que sexa distinto que fan os demais, que utilizan todavía moita man de obra intensivamente, pero con menos cualificación, e o que temos é que buscar eso, a innovación, un pouco a especialización e aproveitar o que son os recursos endóxenos onde temos vantaxe. No caso do naval a vantaxe é o know-how, é que levamos facendo barcos moito tempo, non? E polo tanto é máis fácil innovar, non? Eu vou dicir unha anécdota, pero como está en internet e hai aquí un testigo dese tema, quizá o mellor deba repetila. Aquí hai uns anos, non moitos, perdona o tema, non moitos, me chama determinado presidente dunha asociación empresarial e dice, mira, queremos facer aquí en Valadares, queremos facer unha pequena exposición textil, necesitamos 50 traductores rusos, podes conseguilo? Digo, eso está feito, non te preocupes, para cando e para tal data. E efectivamente, se fixo aquí, foron capaces e o fixeron. Eu aportei 50 traductoras, non, había un traductor cubano, ruso, español, galego e tal, e viñeron aquí. Ao acabar ese acto, isto se invitou no Centro Financiero de Vigo ao embaixador e ao director de comercio do que era a Federación Rusa, era a Federación Rusa neste momento, Alexander Kundesov. E me dice, Xaime, teño que anunciaréis unha cousa, non sei se este será o foro adecuado. E digo, tira para diante, este é o mellor foro, porque aquí vai estar a Florinata e con capacidade de decisión. E entonces aquel home que tuvo que soportar dúas cousas, nunha mesa a bandeira da Federación Rusa ao revés, que tuvo que decir, cambia eso, para unha que non, tal. Bueno, e outra cousa é dicir, ese anuncio, mire, a flota rusa é da antiga Unión Soviética, está que non hai por onde collela, punto. Isto se vai a renovar, falaban de 10-12 anos. Isto, ustedes en España nos compran o 30% de petróleo e o 33% de gas. Queremos abrir as portas, compitan ustedes e aproximadamente a cuarta parte queremos que a fagan ustedes en Königsburg, actual Kaliningrado, o resto fágano como queira. Bueno, eu non quero decir máis cousas, viñeron a preguntar como vamos e eu sempre lle dixen o mismo, mira, minifundio no Ministerio de Transportes non, hai que xuntarse todos, vale, de aquí, públicos e privados, e ir ali, se vos abren as portas e dicir, mira, tenemos capacidade para tantos millones de toneladas, como hacemos? Financiamos, demais estaba o tax lease en vigor e máis cousas hasta hoxe. Bueno, hasta hoxe, quer dizer, e Vigo construiu barcos para Rusia, verdad que o sabes, Ignacio, e quitaron moita fame en Vigo e sin problema de ningún tipo, estaban deseando ademais meter eso. Perdona por este inciso, eólico, isto, temos aquí un problema grave. Que me podes decir das 5 empresas que controlan este tema e que pasa co tema eólico? 5 grandes empresas, porque hai 9 a outro nivel sobre este tema. Te dou cifras se queres? Sí, bueno, non sei exactamente que queres que che diga sobre o tema. Como ve o Partido Popular en este momento? Non quero que se entre tanto en detalles quen tiña ou quen non tiña na razón, no tal, porque aí saliron os xueces, está na prensa, calquera pode enterarse. Sino simplemente, mira, temos esta capacidade de casi 2000 megavatios que podemos poñer xa en práctica. Podémoslo poñer xa en práctica. Como vamos a facer? O axudicamos a estas 5 grandes, non axudicamos, esperamos un pouquiño máis. Cal é a idea que ten sobre isto o Partido Popular? Porque é unha fonte de traballo impresionante, vamos. Aparte do que xa se destruiu na zona de Ferrolterra, porque hubo empresas que se foron abaixo, incluso as de mantenimiento dos parques actuales. Pero bueno. Vamos a ver, primeiro, o eólico en Galicia tamén é algo con moito potencial, porque a diferenza de outras fontes de enerxía renovable que xeraron un déficit de tarifa eléctrica millonario,
que é parte do prezo da factura da luz que estamos a pagar hoxe en día. O certo é que en Galicia o eólico é rendible por si mesmo, sin necesidade de moitas subvencións, non? Evidentemente o eólico con tema das primas, das subvencións que tiñan as renovables, parou un momento, pero en Galicia sigue incrementándose a capacidade de produción eólica. Desde o ano 2009 se instalaron 60 parques con casi son 978 megavatios, non? Es decir, estamos a falar de que tal. Aquí o que se fixo, digamos, o cambio fundamental, isto é opinable, houbo un momento, é dicir, a filosofía xeral de como se trataba a produción eólica e como podíamos apropiarnos de algún dos beneficios que xeraba para as empresas eléctricas a produción de enerxía eólica, era, eu creo que aí houbo unha idea que sona ben e que é moi fermosa, que, vostede, como vai a ter beneficios en Galicia, invista noutros sectores. Entón, eu asocio a concesión de parques eólicos ao investimento noutro sector, no que fose, non? Eso tiña un problema, non? Que as eléctricas saben do seu, pero non teñen por que saber de outro negocio, non? Nos optamos por un sistema máis clásico, se quere, máis tradicional, que é os impostos. Entón, en Galicia, o que se fixo foi poñer un canon eólico que está a permitir recaudar, pois levamos xa máis de 160 millóns de euros. Alberto, ti sabes máis ou menos canto se ingresa por ano co canon? Está rondando xa por ingresos hasta os 200 millóns. Sobre 200 millóns de euros, non? Que se reparten, por unha banda, nos concellos que teñen os parques eólicos e que teñen aí unha fonte de riqueza para os veciños que teñen máis próxima a instalación, e o resto nun fondo medioambiental que xa se reparte con outros criterios, pero que tamén se fai a través dos concellos, fundamentalmente para a mellora do medio ambiente, non? Entón, eu creo que con independencia de outras cuestións o concurso, vamos a supoñer que todos son legais, etc., eu creo que a aproximación é correcta. É dicir, estamos desenvolvendo unha enerxía limpa, se está incrementando a capacidade de produción eólica de Galicia, vamos a intentar que ese incremento da capacidade eólica non siga escarallando toda a paisaxe, que esa é outra cuestión que tamén debería preocuparnos, e estamos aproveitando os beneficios que xenera a produción de enerxía eólica a través dun imposto para as administracións locais e para o medio ambiente en Galicia. Entón, eu creo que, en liñas xerais, esa é a aproximación que temos. Eu creo que é máis correcta que a outra, non? Porque iso de vencellar unha licencia, unha concesión, imagínate que a un transportista que lle das unha liña de transporte, o vencellas a que teña unha churrería noutro sitio. Pois el sabe transportar personas, non sabe de hostelería, non? Aquí se fixo algo, se quere máis convencional, que hai un beneficio empresarial, e a parte dos tributos que paga o conxunto da Facenda española a través do imposto de sociedades e todos os demais, ten un canon específico que beneficia fundamentalmente aos concellos onde se instalan os parques eólicos e tamén ao conxunto da sociedade a través precisamente de gasto en melloras medioambientais. Entendida a mensaxe. Lingua e cultura, a lingua galega, obviamente, esos que hai aí nas paredes, escribir nunha lingua que posiblemente non coñezamos, pero a lingua da pedra quedou, vai, así quedou, está aí, témola aquí. Lingua galega, cal é a posición do Partido Popular ao respecto? Non quero dar a miña, hai que expoñelo aí. O acordo sobre o uso das linguas oficiales como patrimonio de posto en valor, como lingua de uso. Sí, a lingua nos, desde logo, vamos a ver, en primeiro lugar, en contra do que se di, creo que temos un claro compromiso coa lingua galega. Un compromiso coa lingua galega que implica o mantemento en xeral do que se pactou por todos e no que todos estamos de acordo, que era o plan de normalización lingüística. Ben, a partir de aí podemos discutir ritmos, etcétera. Pero se pensamos en cal é a situación da lingua galega, o que din os informes sociolingüísticos, é que estamos nun momento no que efectivamente hai un paradoxo xeral e algúns problemas específicos. O paradoxo xeral é que posiblemente estemos coa xeneración moderna que mellor coñece o galego como instrumento aprendido na escola, é dicir, como
como lingua e coas súas sintaxes, o vocabulario, etc. Pero, ao mesmo tempo, que a usa menos. É dicir, o problema que temos é un problema de non de descoñecemento, sino de falta de uso. E aí veñen os problemas específicos. O que hai que conseguir e o que se trata de facer, aínda que iso tamén é complicado que se faga desde os poderes públicos, que teñen tamén as súas restriccións, por exemplo, con respecto a temas tan relevantes como pode ser a liberdade individual, pois fomentar o seu uso naqueles ámbitos nos que notase menos que hai un uso do galego. Fundamentalmente, para min o máis preocupante é o ámbito da xuventude, no ámbito urbano fundamentalmente, e despois quedan aí illas, non? Unha que non é máis próxima aos que andamos neste mundo é o da xustiza. O da xustiza tamén se avanzou un pouco, pero certamente tampouco é un mundo no que se utilice excesivamente, non? Esa é a posición xeral. Compromiso, apoio, evidentemente eso se garante introducindo o galego nas escolas, garantindo que a escola xenere cidadáns que coñezan o galego como lingua propia, o castelán como lingua común, non só dos españois, sino da segunda lingua máis falada no mundo, e a ser posible tamén aprendizaxe dunha terceira lingua estranxeira, o inglés ou o portugués, porque eu creo que, por exemplo, no ámbito do que é a conexión do galego co mundo da lusofonía, ninguén fixo nada na historia de Galicia tanto como se fixo nos últimos 2 ou 3 anos polo actual goberno da Xunta, non? O cal tamén aí tiven algo que ver e eu sinto-me especialmente satisfeito. Perfecto. Bueno, entendido o tema, entramos ahora noutro aspecto un poquinho máis delicado, que non por velo todos os días ten menos importancia, que é o tema da demografía. Eu excuso casi, vamos a ver, que está claro que se nos vai abaixo a demografía, ninguén ten fillos por 100 euros de aportación e outras cousas, e hai un envellecimento brutal da población. Os idosos xa de máis de 5 anos ocupan un porcentaxe elevado e con visos de irse incrementando. Existe algunha diagnose no Partido Popular neste punto, posibles solucións a este punto na demografía, e se quere despois continuar derivado deste tema os servicios sociais que correspondieran a este tema, é dicir, lei de dependencia, desenrola da lei de dependencia, residencias individuais, o que queiras, é dicir, se hai unha política sustitutiva da política de facer piscinas en cada pobo por residencias individuais, por usar argumentos así de a pé, verdad? Bueno, queres que che faga tamén así un rápido repaso a casi todo o que é o social. Eu o tema da demografía, pero incidindo na isto partida, me preguntas a min ou me preguntas como portavoz, porque como a primeira pregunta casi, me dixeches que eu era portavoz do Grupo Popular e que tal condición falaba, entón teño que coidarme, porque non é o mesmo falar por un que por 41, que son os que somos, non? Bueno. Vamos a ver, o tema da demografía é un tema extraordinariamente complicado. Nos fixemos un plan demográfico. Hai unha comisión onde están as universidades, etc., que están analizando dentro dese obxectivo de que haxa unha revitalización demográfica en Galicia, que medidas son as máis úteis, non? Pero cando se fixe o plan demográfico de Galicia, eu creo que outra vez sin perder a perspectiva, porque estamos nun mundo que é distinto, que era o que decía ao principio. Había unha pregunta, fixose unha enquisa moi boa entre mulleres e homes en edade de procriar. Entón, había unha pregunta que é a que quero salientar. Era, no suposto hipotético, non, de que vostede non teña ningunha dificultade económica, teña traballo, vostede ten guarderías, ten todo cuberto, é dicir, nun mundo no que vostede non este acondicionado porque non ten traballo, porque non ten con quen deixar os nenos, etc., etc., cantos nenos tería, non? E daba en torno a 2. Iso é o que pasa na sociedade. É dicir, que un pode dicir, home, ao revés, na sociedade antigua pasaba o contrario, que con independencia dos recursos do traballo, etc., a xente tiña 6, 8 os que viñesen, non? Entón, ese é o problema de fondo. Este é un problema moi complicado. En moitos países, pois, que fixeron políticas moi agresivas en materia de familia,
xeneraron novos problemas, non? Porque, como é sabido, os sociólogos determinaron que a maior parte de toda a conflictividade que hai na periferia de París e outras grandes cidades francesas ten que ver con políticas que fomentaban o natalismo, pero non o cuidado dos pais dos fillos. Entón, os pais tiñan fillos, pero os deixaban e tal, e fixeron cambios como que lle dou axuda se ten moitos fillos, pero vostede me garante que o neno vai ao colexio se non lle quito a axuda, porque nin siquiera se escolarizaban, etc. Entón, é un tema moi complicado, que ten que ver, según o punto de vista que lle queramos dar, cos valores personais ou individuais. Antes había unha concepción da vida na que pois moitas familias tiñan os fillos que Deus les mandaba por convicción, e aínda hai familias desas, pero cada vez menos. Antes os fillos, de acordo coa interpretación máis economista, eran man de traballo, forza de traballo no rural, e polo tanto ter moitos fillos era unha riqueza porque tiñas man de obra. E agora os fillos son un ben de consumo, é dicir, os pais non teñen fillos porque lles boten unha man na casa, teñen fillos porque lles gusta ter fillos e disfrutar deles, e polo tanto, en vez de ter moitos, prefiren ter poucos e máis mimados, non? Que a súa vez tamén un problema de que ás veces estamos vendo xeneracións que veñen demasiado super protegidas por pais que os utilizan para proxectar as súas arelas, etc. Un tema moi complexo. Nos que estamos a facer, bueno, pois o que si é certo é que en España, non en Galicia, en España en xeral, axuda as familias e das máis baixas dos países de Europa. Isto é algo que nos debería facer reflexionar. No IRPF ter familia casi non compensa, é a realidade. En Francia, ter fillos e facer a declaración familiar supón unha rebaixa importantísima no que son os tributos, aparte de que hai axudas para aqueles que non fan a declaración da renda. Isto estamos moi lonxe do que son as medias europeas. Entón, isto debería ser un tema que, por eso estamos contentos do que se introduce a nivel nacional na xenda, un tema nacional. É dicir, toda España debe plantexarse que pasa coa demografía. Certamente, nos dende a Xunta algunha cousa estamos facendo que eu creo que é moi positiva. Dentro da modestia na política fiscal fixemos tamén algunha axuda aos pais para a atención dos fillos e para os fillos durante os primeiros anos de vida, que incrementamos nos últimos orzamentos. Eu creo que o máis importante que fixemos desde a Xunta é que por primeira vez, non sei se foi o ano pasado, superamos a media que recomenda Europa de número de prazas de gardería por neno. Por tanto, está habendo un investimento importante en escolas infantís, hai unha rede que vai crecendo e ademais vaise metendo onde fai falla, pois, intentando que estean próximos os postos de traballo, etc. E certamente tamén se está facendo algunha cuestión que eu creo que ten máis que nada un impacto mediático, polo tanto, de divulgación da importancia da demografía. Bueno, pues como pode ser a Caixa finlandesa, etc., que o que tratan é de chamar a atención sobre un problema máis que resolvelo, obviamente, non? Pero que se supón que ten unha efectividade por aí, ainda que eu entendo, como diste, que ninguén ten un fillo porque lle den unha caixa no hospital cando nace, non? É certo que temos que plantexarnos moi en serio isto, pero non só desde a perspectiva dos poderes públicos, porque a cifra de que o número ideal de fillos que tería unha parella non sexa a tasa de reposición do país é acojonante, é preocupante, sí, moi preocupante. A mudanza da estrutura familiar tamén, familias monoparentais e demais, é dicir, o tema está aí, desafortunadamente está aí. Vamos a pasar... Non é un problema da familia monoparental ou de dous pais, non é un problema, é un problema das preferencias tanto de mulleres e homes, sexa cal sexa a unidade familiar que teñen composta, de cantos fillos queren ter. E de que a paternidade ou a maternidade realízase con un número de fillos que non dá tasa de reposición. Ese é o problema, e iso é un problema de valores, e iso desde os poderes públicos como se muda. É complicadísimo, sempre cando respectemos o que é isto. Ben, dito isto, tamén eu quería engadir unha cousa. Hai un momento o alcalde de Bayona estaba fachandeando que estamos na zona de España onde hai máis persoas de esperanza de vida, non? Entón, tampouco digo, isto sí que o digo, eu non o digo como portavoz, é que tampouco ás veces tolemos demasiado con determinadas cuestións.
porque pensamos que o noso é o peor caso. O país que vai ter un problema de envellecemento máis grave a mediados deste século é China. China coa política natalista que era de contención da natalidade, que ademais concentrou nos anos no 2050 vai a ser o país con moito máis que Europa, non? Aquí pois, vamos a ver se recuperamos a natalidade, pero tamén teñamos en conta que hai un axuste e que cando había moita natalidade a esperanza de vida era moi baixa, e que agora temos aquí un magnífico exemplo, eres o presidente, non? Do instituto, que unha persona que antes era casi un milagro que estivese viva, por media estadística, agora está aquí mirándome con cara de tampouco te pases. Quer dizer, que cambiou moito o tema este. É verdade que hai menos xente, pero vive moito máis tempo e, sobre todo, que é importante, pois, con capacidade de crear e de disfrutar a vida, e de aí que sexa algo que efectivamente que vender, que a esperanza de vida nesta comarca é das máis altas de España, non? Bueno, vamos a pasar un pouco, hai dos temas que son importantes, e entón vamos a pasar un pouco rápido por tema de pobreza enerxética, temos aí, e a lei de dependencia, que é outro tema que está aí. Eu solamente quero sacar que como fruto da idade, aquí chamada terceira idade, envellecimento poblacional, os idosos, hai hai cuestións curiosas, e a dixen aquí outro día, é dicir, os vellos e vellas alemáns están sendo tratados en residencias nas zonas extremeiras limítrofes de Polonia, onde se fala alemán, por un tema económico, por un tema de idioma, por un tema de xadez, en fin, cosas que hai que estudiar, porque igual pode suceder aquí mañán, que hai que estudiar. Perdona por este inciso, pero orzamentos, desde o ano 2017 a 2020, é dicir, a primeira empresa do país está claro que a Xunta de Galicia, eso está claro, non? Con os orzamentos de 9.000 e pico, casi 9.400 millóns de euros, e con a gran capacidade redistributiva, e eso me remito á primeira exposición dos 8 minutos que ten a ese nivel. Obxectivos de estos orzamentos, tanto para este ano, que me parece que están ainda sin asinar, polo que poden ver. Temos o debate a votación o luns. O luns, sí. Ha pasado mañá, prácticamente. Sí. Non me constaba. Obxectivos de este orzamento, porque con esa cantidad de dinheiro, Dios mío, a cantidad de cosas que se pode facer. A ver, contanos algo nese punto. No, vamos a ver, novamente, vamos a ver, son moitos cartos, pero dar así un par de cifras, o Consello de Sanidade me corrixe enseguida. O orzamento de Sanidade estamos xa no 41% deses 9.000 e pico millóns, o 41% de Sanidade. Estamos a falar, canto? 42, que son exactamente, que ti sabes a dir? 3.600 millóns é solo a Consellería de Sanidade, máis os Sergas, e deles, pois prácticamente 1.000 son o consumo farmacéutico, xuntando o consumo de fármacos polo sistema habitual de receta, máis o consumo a través de hospitais, non? Bueno, vale, seguimos sumando. O seguinte é a educación. A educación, pois, debe estar ao 20 e tantos %. E despois veñen os servicios sociais. E se houbo... Sí. 50 millóns en recetas ao mes. 50 millóns de recetas ao mes. No, 50 millóns de euros, dixen de euros. Sí, se entendeu. Bueno, el ten estas cifras... Vale, bueno, entón, digo, por poñer as cousas en perspectiva, non? Porque o principal problema que temos como comunidade autónoma desde o punto de vista financiero é o financiamento da sanidade. O financiamento da sanidade tamén, incluso nestes anos nos que se fala de recortes, se miramos a diferencia entre o orzamento aprobado e o executado, eu creo que en todos os anos a única consellería que tivo todos os anos sobre execución, é dicir, que se gastou máis do que se aprobara ao inicio do exercicio, foi a Consellería de Sanidade, non?
Polo tanto, hai moitos cartos, pero a que van? Van a educación, van a sanidade fundamentalmente, van a educación en segundo lugar, e servicios sociais. Eu, ás veces tamén non valoramos algunhas decisións políticas que adoptamos, non? Hai 3 comunidades autónomas, por exemplo, en España que manteñan a pensión no contributiva, que é controvertida, porque hai moita xente que percibe a contributiva que di, bueno, por que eu que teño unha contributiva baixa porque non se me mellora a min, bueno, pero temos, son Andalucía, Galicia e non me acordo ahora cal é a terceira. Nos, por poñer así tamén algún dato, non? Incrementamos os centros de día de 2009. Había cerca de 1000 prazas, ora hai 2.300, é dicir, máis de 1.300, un incremento do 141. Residencias de maiores, prazas, pasamos de 5.500 a 6.800, un incremento do 22%. Centros de Alzheimer, prácticamente non había prazas, 200, ora hai o doble, máis do doble, prácticamente o doble. Prazas de discapacidade de 4.000 a 5.000. Bueno, en fin, servicio de asistencia, servicio de axuda no fogar, 4 veces máis atendidos no último ano que no ano 2009. E no ano 2009 o orzamento non era de 9.000, era de 11.000 prácticamente. Entón aquí fixemos un esforzo que tamén se ve na dependencia, non? Na dependencia nos tiñamos atendendo o día en torno a 14.000 personas cando chegamos ao goberno no ano 2009. Aí é posiblemente porque o sistema acaba de comenzar, isto non quero dicir que houbera unha vontade de non dar axudas á dependencia. Na actualidade son casi 50.000, 48.000 e pico. Todo iso con menos orzamentos, non? Por tanto, eu creo que o compromiso social arrisga por necesidade medrou máis que nunca. Reformámola de acordo cos sindicatos, facendo algo que é unha medida excelente, foi por consenso, insisto, cos sindicatos, que arrisga dividiuse, e hai unha risga para as persoas que se están en unha situación de exclusión social e sabemos polos servicios sociais que non van sair dela, o que se trata é de que non morran literalmente, non? De axudalas, pero aquelas persoas que teñen posibilidade de sair para que non se queden ancladas na precariedade, se lles deixa acumular a axuda da risga aos ingresos que poden ter por algún traballo, co cal hai un incentivo para reincorporarse á sociedade e ao traballo, e, por tanto, fixemos un grande esforzo. Eu creo que cando nos critican por estas cuestións é un pouco injusto, porque ademais de ter a vontade de poñer os cartos tamén hai que saber xestionar. Hai un dato que é espectacular, o digo aquí lonxe para que non se interprete en clave local, pero o Concello da Coruña, que está gobernado, como se sabe, por unha forza que nos fixo moitas críticas en relación co gasto social, sacou o primeiro ano, incrementou, non me acordo en cantos millóns, as axudas para as familias necesitadas da Coruña. O ano pasado, dese orzamento, deu unha axuda, a unha familia en toda a Coruña. E o resto dos cartos, como os iba a perder na execución orzamentaria, pois se deron para as bicicletas que se colocaron nos cantóns, etc. non? Dicir que, primeiro, hai recursos, hai vontade e hai xestión, porque tamén isto hai que xestionalo, non? Eu creo que cando un di as cousas que di e despois a sociedade vota o que vota, é porque o que hai unha contradición entre o que a sociedade sinte e nota e o que di como ve as cousas, non? E, polo tanto, eu creo que neste caso o compromiso social é firme. Ata o punto que cando un xa pasa as cifras que normalmente, pois, bueno, claro, o caso é a persona que ten un problema e non a cifra, non? Pero o certo é que Galicia é das comunidades autónomas na que o índice de desigualdade, o índice de Gini, evolucionou menos mal, e, polo tanto, temos unha sociedade que en comparación co deterioro da igualdade que houve noutras comunidades autónomas, o deterioro aquí foi moito menor. Iso é algo moi positivo e ademais obedece primeiro unha sociedade que é especialmente solidaria, que é a galega, porque isto tamén é verdade, non? Que a sociedade galega
a familia como colchón, etc., pois o mellor notase máis que en outras de carácter máis urbano. Pero tamén é certo que houve un esforzo por parte da comunidade autónoma de priorizar estas cuestións nos orzamentos, non? E por tanto, a min me parece que é injusto. E teñas en conta, cando digan as cifras de dependencia, digo, bueno, eu sigo falando hasta que me digades, pero isto é como... Pero dúas cousas, non? A primeira, que cando se aprobou a lei da dependencia iba a pagar o 50% do Estado, e está a comunidade autónoma pagando o 70 e pico por cento. Bueno, pois vale, quero dicir, saibamos todos que con independencia que goberne en Madrid, quen financiou a dependencia foi a comunidade autónoma, cumprindo, é dicir, se a comunidade autónoma se quedara o 50% como Estado, en vez de 40.000, pois igual eran 20 e pico mil. Primeira cuestión, non? E a segunda, isto é unha observación que fago, que espero que sexa unha predicción, e que eu estou intentando sempre convencer aos meus compañeiros do Partido Popular, polo menos en Galicia, que é onde me escoitan, non máis, que o tema das axudas sociais e todo o que é o gasto social, eu creo que é o momento de darlle unha gran pensada, nun sentido, non? No ámbito autonómico estamos vendo que hai distintas consellerías que teñen gasto social, pero que cada unha non sabe onde está a axuda, non? Entón, por exemplo, na Consellería de Industria hai unha axuda para as familias que teñen problemas de pago da factura eléctrica, non? Na Consellería de Asuntos Sociais hai non sei cantas axudas, descoordinadas mesmo dentro da mesma consellería. Despois temos a lei de dependencia, pero, por exemplo, a lei de dependencia e todas estas non están integradas, por exemplo, co tema das pensións, tal maneira que hai sistemas de revisión dos ingresos da renta e do patrimonio das persoas que acceden ás axudas. Eu creo que xa é o momento, e por aí se empeza a camiñar, remítome ao que se dixo na Conferencia de Presidentes, que xa é o momento de empezar a falar da axuda ás familias que teñen necesidades, as unidades familiares que teñen necesidades, dun xeito máis integral, con independencia de quen sexa o departamento que dá axuda, non? Eso eu creo que é o que lle pasa a España, ahora que está moi de moda volver a falar da renda social, da renda básica, que é un tema tamén moi interesante para o futuro. Unha das preguntas que nos facemos é se sumamos en Galicia a Risga, o ticket eléctrico, todas estas que dixen da asistencia domiciliaria, etcétera, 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 ao final pois xa tes uns cartos que se van ben enfocados, non? E a solicitude é única, tes axudas as familias en función das súas necesidades, sexan estas eléctricas ou de hipoteca ou do que sexa, eu creo que utilizaríamos moito mellor os recursos, non? Eu creo que ese é o camiño e o futuro. E dito isto, eu creo que a corto prazo o compromiso noso co gasto social é bastante claro, porque as cifras son as que son e non outras, non? Ben, en termos de eficiencia, entendo, sei que se falará dunha actividade política e un rexistro de prestacións, etc. Bueno, isto, por a última parte que temos aquí, que parte desta cuestión foi enfocada en esos 7 minutos, que Galicia no Estado español, isto, relacións de futuro, situación político-administrativa, como ve, e sobre todo el tema de las pelas, o financiamento. Bueno, pois así... Está é unha cousa que está neste momento arriba, así que non podemos... Sí, vamos a ver, dúas cousas. Vamos a ver, eu creo que o Estado autonómico e novamente as cifras dan unha idea, foi unha historia dun éxito claro, é dicir, en España a descentralización política e autonomía funcionou razoablemente ben. A súa orixe foi un compromiso entre posicións máis unitaristas e posicións aínda máis autonomistas ou federalistas ou confederalistas ou soberanistas, non? E creo que funcionou razonablemente ben, e o problema que temos agora é que se está quebrando ese consenso. A mí preocúpame moito, eu son un convencido autonomista e creo que o Partido Popular de Galicia tamén o demostra, e o demostramos, e se queres, se alguén ten algunha dúbida, pois poño algún dato encima da mesa, non? De como reformamos as institucións autonómicas cando en Castela Mancha se suprimían, por exemplo, por poñer un caso, non? Pero bueno, a mí preocúpame moito que a crise e a tensión da corda desde ambos extremos está implicando que tamén neso hai unha polarización, como decía ao principio, non? Sistemáticamente no CIS colle unhas enquisas e defende un Estado autonómico tal cal está agora
unha maioría significativa, está caendo, e o que está subindo é fundamentalmente que queren unha volta a un Estado centralizado. Isto está crecendo en España, e ao mesmo tempo está crecendo en determinadas comunidades autónomas o da ruptura total, non? Nomeadamente onde se notou iso máis foi en Cataluña, non? Entón, eu creo que si abordamos o problema de como conciliamos todo isto, íbamos a dar unha volta de non sei cantos anos para chegar á conclusión de que o Estado autonómico non está tan mal, non? Que permite conciliar o que pertenza a un espazo máis amplo e con unha historia común que España, coas preferencias individuais, culturais, desenvolvemento do propio das distintas comunidades autónomas, non? Entón, bueno, eu creo que agora o reto é como rachar con esta deriva catalana. Eu creo que o goberno está sendo prudente, xa hai quen di incluso que está sendo demasiado prudente. Eu creo que está facendo o correcto, esperar a que se produzan actos que non sexan acordes coa legalidade vixente, nomeadamente coa Constitución, e en función deso actuar con prudencia, non? Vamos a ver que é o que pasa. E nese follón, precisamente, se nos mete o do financiamento autonómico. Sobre isto, tamén dúas pinceladas. Eu creo que o sistema de financiamento autonómico ten eivas, e hai defectos que hai que corrixir. Non é un deles dos menores o feito de que na crise viuse que é un sistema que é moi pouco flexible á crise. No ano 2009, cando se afundiu a recadación, a comunidade autónoma seguiu recibindo 1.600 millóns de euros máis do que precisaba, co cal despois houve que devolvelos, e iso lastrou tamén a recuperación. Ten que ser, por exemplo, non? Por poñer un caso, pero os seus principios, que son os que agora se debaten, eu creo que deben de estar claros, non? E o que debe estar claro é que, e aquí vou a algo que é moi elemental, e que mesmo a min me chama moito a atención que sexa eu o único portavoz prácticamente que o di, tendo en conta que se supón que os son de dereita e os outros son da esquerda redistributiva, é que o que nos di a teoría económica é que cando hai un mercado único e aberto, aí a unos lles vai ben e a outros lles vai mal, e o Estado que ten que facer é redistribuir o que lles vai ben, sacarles un pouco para que os que lle vai mal pois podan mellorar, non? E o que marca o espacio de redistribución é o mercado. É dicir, nós temos, o mellor, unha balanza onde en Galicia recibimos máis que o que producimos en relación á media, é dicir, temos máis renta disponible que renta producida por cápita, porque hai unha redistribución cara as persoas, e, polo tanto, iso eu creo que é positivo desde o punto de vista do acordo que falábamos antes do Estado de Benestar, non? Entón, intentar rachar iso é unha cousa sorprendente, e que o propoñan desde a esquerda a mí me parece aínda máis sorprendente, non? A redistribución personal. E do mesmo xeito o tema territorial. Entón, eu o que pediría no ámbito do financiamento autonómico é que se manteñan os principios que están no sistema actual e que hai que mellorar e concretar. É dicir, o gasto ten que ser de acordo co que costa prestar un servicio a un nivel que garantimos en toda España semellante. Despois as comunidades, se queren, poden incrementalo, pero polo menos o que é o dereito fundamental que sexa igual en todas as comunidades, eso depende do coste, e o coste non é igual nunha comunidade que noutra, non? Eso acabamos de meterlo na conferencia de presidentes, eso implica, sobre todo, rachar coa idea que se introduxe no anterior sistema de que a redistribución ten cabela, pero se nos pasamos de redistribuir, o que hai que facer é sacarlle cartos aos que os reciben por un sistema redistributivo para que non perdan posicións, non? Bueno, isto foi moi perigoso, foi a discusión do Estatuto Catalán. Eu tampouco entendo políticamente, igual que non entendo que eu sexa o que ten que decir que nun mercado que redistribúe con injustiza ten que haber un mecanismo de redistribución, porque ademais nos beneficia a Galicia. Tampouco entendo que no ámbito político, non? Pois teña que decir que o que se fixo co Estatuto de Cataluña era unha ruína para Galicia, e que sexan os que defenden a Galicia supostamente, que son os nacionalistas, os que digan que iso é o camiño e apoyen iso. Eu tampouco entendo, pero bueno, esos son os principios, non? Un servicio igual en función do coste en todas as comunidades autónomas, que despois con súa autonomía poden mellorar determinados servicios, pero un mecanismo de redistribución a nivel personal e a nivel territorial no Estado. E o sistema actual
ata o de agora, bueno, pois insisto, con eivas, etcétera, pois está funcionando razonablemente ben. Bueno, vamos, iba a decir unha cuestión, vou a decirla. É dicir, o famoso agravio histórico. A Consellería de Sanidade, o que hoxe a Consellería de Sanidade, cando foi no momento de transferencia á Comunidade Autónoma de Galicia, se fixo cunha merma que os máis especializados daquela cifran nun 20%. Entón, decir que xa collimos a transferencia de esa competencia moi por debaixo dese valor, e houve que facer grandes esforzos, como está dicindo aquí agora, que efectivamente elo suga do actual orzamento por unhas cantidades notables, ¿no? Que iso hai que ter en conta. Non quero falar de agravios históricos, pero un dato que está aí que pesa como unha lousa. Bueno, eso era unha observación personal e tal. Eres un home fácil de entrevistar, relativamente fácil, no, sí, de verdad que sí, fácil de entrevistar. É unha desgracia para a audiencia, son as 9:30. Entonces vou a pedir un aplauso e pasamos ao turno de... Agora venían as preguntas. Abrimos o turno. Sí. Bueno, usted me está falando de demagogia e populismo, citando a Trump, os muros que agora pretende seguir educando. Neste Estado español, pois a situación é máis ou menos similar. Continuamos falando de populismo e demagogia, citando tamén o Estado de Bienestar, cando o Partido Popular leva a cabo unha política de recortes, de privatización continua, desde que está no goberno con maiorías absolutas, tanto no Estado como na autonomía. Continuamos falando de populismo e demagogia, agora que ao final, cando citou o da boa gestión, por exemplo, cando aquí na Galicia estamos con 37% de paro juvenil, mentre que en Cataluña iso non sucede, a media europea está no 20%, máis ou menos, casi a 12 gamos. Desgraciadamente, neste faladoiro non escoitei ninguna medida concreta en todas as cuestións que se realizaron sobre diferentes termos, o que é unha pena, porque noutros faladoiros teño escoitado medidas concretas para a implementación do emprego juvenil, para a dinamización das industrias, etcétera, e aquí, como medidas concretas, vostedes por derroteiros non sacamos tan claro. Por outra banda, no comezo, foi usted profesor na universidade, quería saber un pouco cal é a vosa opinión conforme aos profesores tanto en persoal como en infraestructuras e en máis que tanto reclama pero que non se promociona na universidade. Gracias. Resposta? Sí, sí. Sí, vamos a ver. Es que estaba buscando un dato. Hai unha cuestión que creo que calla entre moita xente, que é o tema este de que estamos privatizando os servicios públicos, todas estas cuestións, non? Entón, a mí gustaríame decir algo, porque dá impresión que cando hai un alcalde do Partido Popular externaliza un servicio que está privatizando o servicio público, pero cando hai un alcalde de esquerdas que está externalizando un servicio que está mellorando a prestación pública en coordinación cunha empresa, non? Entón, eu quero decir que sobre isto o que ao final explica o quen fai que son as cifras. Eu quero decir que desde que chegamos ao goberno, en sanidade disminuiu un 7% o volumen dos concertos públicos con relación ao ano 2009.
En cambio, a esquerda, cando subiu ao goberno no ano 2005, ao ano 2009 incrementou os concertos sanitarios nun 44%. Bueno, entón, resulta que eu son o que privatiza porque reduzo os concertos sanitarios e resulta que a esquerda defende a sanidade pública cando incrementa un 44% os concertos. Isto é unha observación, entón eu comprendo que vostede diga o que dixo, se quere, pois eu ademais podo facilitar o programa electoral que eu tive outra vez a honra de coordinar, ali temos un número significativo de medidas específicas que lle podo transmitir. Me preguntaba como profesor de universidade sobre, perdón, sobre o tema dos recortes. Vamos a ver, o tema dos recortes. Perdón? En recortes en I máis D máis I. Vamos a ver, a realidade da I máis D máis I en Galicia, especialmente tamén en España, pero especialmente en Galicia, cando un compara as cifras, é certo que máis baixo o investimento, pero onde máis se nota que baixo é na empresa privada. O sector público, especialmente en Galicia, son as universidades que financia a Xunta, son as que están sostendo un pouco o esforzo de I máis D máis I. É certo que unha das asignaturas pendentes e que se intentou facer e que non é sinxela porque tamén depende do tamaño das empresas e de a que se dedican as empresas é conseguir que as empresas en Galicia fagan como noutros países, en Francia, en Gran Bretaña, etc., que investir en I máis D máis I, cousa que aquí, insisto, é enormemente baixa, non? Polo tanto, o que se está a facer é un esforzo de intentar involucrar as empresas e a iniciativa privada no que o investimento en I máis D máis I. Hoxe mesmo ven na prensa unha nova importante en relación coa incorporación de máis investigadores á universidade e dun incremento dos proxectos en materias de innovación a universidade, pero o certo é que se a sociedade civil, particularmente as empresas en Galicia, non se involucran máis, os esforzos van a quedar sempre por baixo do que sería desexable. Jesús, sí. Hola, eu quería comentarlle porque recentemente pois un coche eléctrico no París-Dakar terminou, e ademais era español de origen catalán, se ese non podería ser unha aposta de futuro para España ou concretamente para Galicia, de como vostede decía ao principio, de apostar polo valor engadido, polo know-how, que hai sectores tradicionais pois que están cada vez veñen en retroceso, pesquero, lácteo, forestal. E se esta non podría ser unha gran aposta de futuro e tamén se teñen previsto traer ou non, ou se poder implantarse en Galicia unha gigafactoría como a de Tesla en España. Bueno, vamos a ver, o primeiro recorrido, máis por aquí hai algún que igual está estivo cando saiu o coche eléctrico de Citroën a Peugeot en Porriño, Madrid, sí. Aí non recordo exactamente os investimentos, pero hai un apoio moi decidido e que ademais tivo bastante que ver incluso coas decisións empresariais que tomou Citroën de manter aquí a produción cando, como sabemos, todas as grandes factorías están levando para outros países con man de obra máis barata e tal. Houbo unha aposta moi clara polo coche autónomo, non? De feito, insisto, que quero recordar que o primeiro viaxe longo que houbo de un coche autónomo foi precisamente este, non? Por lo tanto, hai unha aposta importante, certamente, non? O clúster da automoción é un dos exemplos de algo que ten funcionado ben en Galicia, particularmente na comarca na que estamos, e aí estamos, non? Polo coche eléctrico, porque o mellor autónomo pasa... Sí, bueno, era autónomo eléctrico tamén, sí. Aí, no eléctrico, concretamente, houbo foi unha desas malos xiros do destino, que era que estaba moi avanzada a instalación dunha fábrica de baterías eléctricas da xaponesa, era de Mitsubishi, aí en Salvaterra, paralizou todos os investimentos, incluindo este, a raíz do maremoto e do accidente nuclear de Xapón, de Fukushima, non? Pero, bueno, sí, certamente, eso van por aí, a industria do automóvil. Eu creo que a de Vigo
tamén, non? Que non hai ninguna dúbida, non? Que a innovación no mundo do automóvil tamén vai a ser unha revolución impresionante. Algunha pregunta máis? Sí. E despois Xulián. Mire, é unha pregunta concreta solamente, Por que o Partido Popular está a favor da supresión do imposto de sucesión e sobre o imposto de patrimonio se está a favor ou en contra e por qué? Mire, o imposto de sucesións, eu personalmente e a lei galega non suprimen o imposto de sucesións. Eu creo que o imposto de sucesións é un imposto moi importante nunha sociedade. Por qué? Porque a igualdade ten que ser en primeiro lugar igualdade de oportunidades. É certamente un imposto que iguala as persoas cando empezan e non en función do que reciben dos seus pais, é unha sociedade máis igualitaria. O que si é certo é que moitos pais aforran porque lle queren deixar algo aos seus fillos, e iso tampouco é malo desde o punto de vista social. Entón, o imposto de sucesións en Galicia non o suprimimos. O que fixemos foi melloralo para que o que é a transmisión desto que acabo de dicir, do patrimonio que os pais deixan aos fillos, é dicir, por nunhas cifras que, bueno, poden ser opinables, a mí se me pide a miña opinión personal incluso baixaré un pouco, pero bueno, están 400.000 euros e o resto tributa, e tributa máis canto máis grande o patrimonio herdado, e tributa máis conforme máis lonxe sexa o parentesco co difunto causante da herencia, non? Por lo tanto, isto me permite a mí tamén decirlle algo, é que eu que me gusta estudiar as teorías e as doctrinas económicas, a mí unha das cousas que me chama moita atención é algún compañeiro do Partido Popular, non de Galicia, pero si de fora de Galicia, que di que o liberal é cargarse o imposto de sucesións, cando o imposto de sucesións sempre foi defendido pola Escola de Chicago, precisamente por isto que acabo de dicir, non? A Escola de Chicago sempre decía que os ricos que gañan moito, crean moita riqueza, deben de poder gastarse todo o que gañan e o Estado non lle debe de cargar moitos impostos, pero os fillos deles que traballen como pai para conseguir o mesmo, senón que non le ven nada, non? Esa idea é moi liberal, pero bueno, aquí xa ve que hai algunha liberal no noso partido que di que o liberal é cargarse o imposto de sucesións. Entón, o imposto de sucesións é un imposto que eu creo que hai que manter, e que, polo tanto, o que si se pode debatir ou discutir é si o que se paga ou non é a partir de 100.000, 200.000, 300.000 euros, non? A segunda cuestión, o imposto do patrimonio. O imposto do patrimonio é máis controvertido, porque é certo que cando se grava a renta, tanto das empresas como das persoas, se estas persoas compran algo ou teñen un patrimonio, despois teñen que pagar aínda que ese patrimonio non dé rendemento, porque ademais se dá rendemento tamén se paga polo imposto da renda ou polo imposto de sociedades, non? É un imposto controvertido. Ao longo do tempo primeiro se puxo porque era fácil de cobrar, despois se puxo porque era un sistema de control das rentas. Unha persona que teña moito patrimonio normal e que teña renta, se tes un censo que te permite controlar o patrimonio das persoas, podes perseguir millor o fraude do imposto da renta. E a verdade é que en moitos países non hai un imposto sobre o patrimonio, precisamente por este principio que acabo de dicir, non? Eu, sin embargo, creo que o imposto do patrimonio neste momento económico actual é un imposto que pode permitir que os que teñen un patrimonio máis elevado sexan solidarios nun momento en que a recaudación fiscal por rentas cae. Bueno, en algúns países que suprimiron o imposto do patrimonio aprobaron isto que se chamaba o imposto sobre as grandes fortunas, bueno, e nós xa o tiñamos, que era o imposto sobre o patrimonio. Eu fui un crítico cando o Partido Socialista suprimiu o imposto do patrimonio porque, entre outras cousas, a xente o pagaba sin protestar, porque isto tamén é importante, hai umbrais psicolóxicos, e cando un paga un imposto xa o ten asumido, se o quitas e despois o queres volver a poñer, hai un problema, non? Eu creo que foi un erro no seu momento suprimilo. O Estado, ademais, como un imposto transferido ás comunidades autónomas, tivo que compensar as comunidades autónomas. A min tamén me chamou a atención que foi o Partido Socialista que suprimiron o imposto sobre o patrimonio. O caso é que o recuperaron, está aí. Eu creo que nestes momentos o lóxico é mantelo. Eu creo que non é lóxico que haxa comunidades autónomas que non teñan imposto sobre o patrimonio nestes momentos actuais.
E creo que sería bon, como ten dito, me parece que foi a presidenta andaluza, que o imposto do patrimonio, posiblemente tamén o de sucesións, a autonomía fiscal non permitise suprimilo do todo, non? Porque aí sí que o que estamos a ver é que empeza a haber xente que se cambia de domicilio para evitar o pago do imposto de patrimonio. O cal tamén nos leva a decir que aquí en Galicia baixamos o imposto sobre a renta, baixamos o imposto de sucesións, o imposto sobre a renta aos 80% dos contribuintes que menos ganan, os que están por riba, o 20% restante paga incluso un pouquiño máis que no que se paga pola tarifa estatal, non? Incrementamos a progresividade baixándollo a xente que menos renta ten. Pero o imposto do patrimonio subímolo. Eu creo que é unha decisión que ten moito que ver co momento actual. O imposto do patrimonio neste momento se está convertindo nun gravamen ás grandes fortunas para compensar a caída de ingresos como consecuencia de que hai máis paro, de que hai menos consumo, etc. etc. E insisto, é un imposto moi controvertido, é dicir, eu creo que agora non é un momento de falar de suprimir o imposto do patrimonio, creo que se debe de cobrar, pero tamén é certo que é un imposto moi controvertido. Vamos a dar aquí a última palabra a Xulián. Sí, porque que non se nos bota encima, temos un acto de clausura e, querido... Bueno, moitísimas gracias, Pedro, pola túa intervención, que cumple o que nós tiñamos pensado cando organizamos este ciclo, que cada un dos voceiros poidese compartir con os cidadáns daqui do Valmiñor, aquí neste centro, neste Instituto de Estudios Miñoráns, pois cal é o proxecto que ten cada partido para estes anos. Tamén nos gustaría que o próximo mes de xaneiro poidésemos encontrarnos, a mellor con outra estructura, pero que tamén aquí no IEN poidésemos todos os anos ir facendo un encontro entre as masas, non, os cidadáns e os voceiros do Parlamento, sin que sexa a oficialidade que ten o discurso parlamentario, así entre uns e outros. Ben, quería facer unha pregunta, e máis que facer unha pregunta, cando o teu partido vai convencer ao seu goberno que as matemáticas se poden estudiar en galego? En todos os países do mundo a xente estudia as matemáticas na súa lingua materna. Eu espero que algún día os parlamentarios, todos os que teñen mando de poder no PP, convenzan aos seus compañeiros de partido de que as matemáticas sirven para estudialas en galego. Nun momento en que se fan tesis de matemáticas en galego, tesis de medicina xenética en galego, o sea que o galego está demostrado que sirve para a ciencia, estamos nun país que desprecia a gran riqueza que ten, ademais das praias, ademais dos montes, ten unha gran riqueza Galicia, e é que todos podemos ter o bilingüismo nativo. Como é posible que haya alguén que non queira que os seus fillos por principio sexan bilingües, que non costa nada? Eu teño un neto de 6 anos trilingüe, porque sabe tamén catalán, que os outros avós, os iaios, son de lá. Non lle costou nada e entenda a todos. Ben, pois a miña pregunta é esa. O sea, creo que o PP fixo moi mal en ese pequeno arranxo que fixo para contentar a non sei quen de suprimir as matemáticas en galego. Outra cousa, termino. Nos aquí no Valmiñor temos todo o que se dixo, pero temos o centro empresarial máis importante e máis globalizado posiblemente de toda Galicia, o Porto do Molle. Na próxima revista que imos sacar, temos unha revista que se chama REN, Revista de Estudios Miñoráns, temos un artigo de 20 páxinas
onde se describe como está o Porto do Molle hoxe. No pouco tempo que leva, ten máis de 800 postos de traballos novos, cualificados casi todos. Unhas industrias que traballan para todo o mundo. O sea, que aquí no Valmiñor somos moi tradicionales, gustan os petroglifos, temos unha lingua propia e temos unhas industrias, e imos ter máis, que nos van facer famosos en todo o mundo, van nos coexionar co mundo ese novo que ainda non sabemos onde van, porque esta é outra. Os políticos de aquí non mandan do precio da gasolina, os políticos de aquí non mandan en cantidad de problemas do mundo, pero ao nivel en que estamos, os alcaldes teñen o seu nivel, os parlamentarios galegos teñen o seu, que podían subir para arriba, facendo de Galicia, pensando na Galicia de dentro de 25 anos. Se pensamos para Galicia de dentro de 3, quedanos pequena. Enhoraboa a todos, moitas gracias por estar aquí, e agora seguimos co reparto de agasallos para os participantes. Non vos ergades das cadeiras, que agora civilizadamente vamos a facer entrega do sobre. Sí, do sobre. Temos un artista local membro do Instituto de Estudios Milloráns desde o seu comezo, non con aspiración, sino que xa está consolidado no tema e colabora obviamente ca súa institución, que esta, cas obras que son moi peculiares, moi propias del, que é Alfonso Soliño, arquitecto ademais deste Concello de Gondomar. Entonces, pensando en estas personas, nos trouxo para o ponente esta obra e un sobre que quede patente, que habrás de abrir aquí. Vou abrir en público inmediatamente. Por favor, que me diga o cámara que sigue grabando. Habrás de abrir aquí e, por favor, léelo. Bueno, moitas gracias. Fundamento alxebraico pi. Misterio na escola, enigma numérico irracional pro cálculo matemático e formal, apoiado no inxenio e na viveza do espírito habitante no ser. Recurso para a expresión dos soños e doenzas con raciocinio e agudeza. Desidia e transido da vida. Asinado Alfonso Soliño Troncoso. Efectivamente, un pi. Ademais diso, unha pequena recopilación de publicación desta entidade que ten que funcionar con recursos que ten. Aquí isto non se subvenciona co ouro de Moscú, senón como se pode. Non sei. Nin con sobrado. Entonces, para que teña unha referencia do uso do galego perfecto, e ademais da historia de estudios militares. Isto, cando teñas tempo, se te pesa un momento, bótate unha ollada, lelo outra cousa. Moitas gracias. E xa empezamos a bordear o decreto E para Ángel Rodal non podía ser menos tamén unha escolma de libros que a vosa licencia, permiso, damos por rematado este pacote de faladoiros. Virán outros, pero este dámoslo por rematado. Vale? Gracias. moi bonito isto, sí. Sí, no, tengo unha imaginación. Falaba de Antonio Soliño, ¿no? Antonio Soliño, sí. Arquitecto aquí de... Sí, Muchas gracias. La bella artística. Pedro.